supón algo bonito, xa que somos tres concellos que pelexamos por unha cousa en común, que son os nosos viticultores e o noso viño, que temos que defender cada día máis o noso viño ribeiro, que temos unhos grandes viños e que cada día é máis complicado facelos, xa que cada vez fai máis calor e aos viticultores se lles fai máis difícil as cosechas. Entonces isto é algo fundamental para que eles se animen e cada día pois teñan a intención de facer mellores viños e sigan traballando as viñas como fixeron ata agora os nosos antepasados. A parte que nos toca neste caso dentro da Consellería de Emprego e da parte da artesanía, pois é unha que mellor oportunidade para promocionar o produto primario que pode ser a nosa artesanía, combinada pois tamén coa artesanía alimentaria, coa música e tamén co viño, con experiencias moi positivas. Temos, por exemplo, en Vilas Vivas, na recuperación do casco histórico de Ribadavia, esa combinación destes produtos que maridan moi ben e que maridan tamén pois, nunha festa como é o Espírito Ribeiro, con a que xa levamos anos colaborando. Por lo tanto, bueno, pues un ano máis aquí apoiando e impulsando o Ribeiro, non só dende o punto de vista do viño, senón tamén do territorio, unha fermosa paisaxe como pode ser aquí a carón do Río Miño, e con tres concellos que están a traballar xa dende fai varios anos, tanto no Espírito Ribeiro como en outros proxectos. Bueno, a ver, este festival surdiu fai uns anos pois por a boa sintonía que hai entre tres concellos como son Arnoia, Castrelo e Cenlle. E a raíz deso, pois mira, estamos cada ano indo a máis, algúns anos, como sempre, pois a mellor poden ser un poquinho máis suaves que a outros, pero bueno, o evento sigue adiante, está institucionalizado xa, e é un evento máis de promoción do viño do Ribeiro, dos produtos de proximidade, e sobre todo é algo importante, non é para competir con nadie, nin é para facerlle competencia a nadie, sencillamente é un evento máis para dar a conocer o Ribeiro e os seus produtos. Creo que, como vedes, éxito outra vez un ano máis, tres concellos irmáns dámonos a man para promocionar os colleiteiros e os cedegueiros da denominación de orixe Ribeiro, de Arnoia, Castrelo de Miño e Cenlle. Nun entorno fantástico, temos que agradecer á Xunta de Galicia e á Diputación de Ourense o apoio que nos dan para poder facer isto, aos concertos de Xacobeo, a Turismo de Galicia, nun entorno fantástico, cun único fin: apoiar o motor económico dos nosos concellos, que é o viño, a denominación de orixe Ribeiro, adegueiros e colleiteiros. Entonces, felices e ledos, diremos da man e seguiremos, se todo vai ben. Viva o Ribeiro! Llámame cuando no tengas nada que agarrarte, llámame cuando sospeches que pude olvidarte, llámame que yo estaré como